A decisión do Goberno é prorrogar o orzamento do ano 2020 e o que non vamos é a someter a unha performance, a unha situación de negociación durante 3 meses os grupos municipales para acadar unha situación peor que a que temos na actualidade. Sei que a performance é unha das súas especialidades, señor Laje, pero hai veces que non funciona. Non funciona para disimular o que acaba de acontecer aquí e é que unilateralmente o Goberno recoñece que é incapaz de xestionar a tempo uns orzamentos para 2021 e a súa responsabilidade exclusiva do Goberno. Acaba de degradar o diálogo institucional, o diálogo entre os partidos que acompañan esta Cámara a unha mera representación teatral. Eu digo que non. Eu digo que están vostedes realmente equivocados. É unha renuncia a negociar, é un indicio dun goberno desbordado que xa a 1 de outubro desiste do seu empeño e da súa obriga de promover uns orzamentos de calidade para a cidade da Coruña e é un indicio tamén dun goberno en soidade e un goberno que ante o reto se escaquea. Porque o que acabamos de coñecer agora en vivo e en directo aquí resulta escandaloso, que se nos anuncia así, na parte non dispositiva do pleno, que non vai haber orzamento. Señora Rei, a quen investimos, hai alcaldesa, hai un ano. Señora Rei, vostede como responsable do cumprimento dos acordos, vostede entende que o compromiso da Marea Atlántica, que sí que cumpre, está realmente coa cidade?